Hola, bons días a todos. Eu son Paco González, que xunto con Begoña Buente, como xa sabedes todos porque estamos en familia, somos o equipo técnico do GDR. A terra hai que escoitarla. O ano 2017 no mundo foi o ano onde houve máis danos por incendios forestais da historia registrada en todos os países, en un conjunto de países. O voluntariado das neves nace de forma espontánea prácticamente de seguinte do incendio, que arrasou o noso concello ese 15 de outubro. No noso concello ardeu o 25% da nosa extensión. Recuerdo asomarme a la ventana, salir a la calle y mirar al frente que tenía un bosque precioso, verde, todo verde, verde. Estaba todo negro. No ano 89 hubo un incendio moi grande que levou gran parte de Gallego. No ano 2005 repitiose outro e no ano 2017 repitiose o que temos agora máis recente. As 200 hectáreas que rodean o barrio de Freixo son, na súa maioría, monte privado. A xente comenzaba a talar sen control nas súas fincas inmediatamente despois do lume. Eucaliptos, carballos, castiñeiros. Todo ello sen criterio ningún. Comprobamos que había un problema oculto. E en este caso oculto entre la maleza, a cantidad de basura que hai nos montes. O noso maior problema, na miña opinión, é o abandono. E, sobre todo, o abandono de terras agrícolas e tamén de terras forestais. Os incendios non é un problema do monte, non é un problema da civilla. O incendio é un problema do despoboamento. Exploración, desestimento, abandono, abatimento, desesperanza. Población, bien sea por la diversificación de la economía, rentas bajas de la economía agraria. Por diferentes motivos hay un divorcio entre la ciudadanía y el monte. Grandes incendios de hoxe son os pais do de mañán, o que ven ten memoria do carrero. É un monte no que hai un monocultivo e isto, bueno, pois é un foco de problemas no caso de incendios. Estábamos medianamente preparados, pero sobradamente sensibilizados. Adiós, para sempre, adiós. Non, Rosalía, non. Eu xa non sinto isto como unha despedida. Non, despois destas xornadas, despois destes encontros, síntome moito máis animado, moito máis ilusionado. Estamos aquí para algo. Hai que tentar darlle a volta, hai que tentar empurrar, hai que tentar falar ca xente. Non podemos deixarnos ir. Aproveitar quizás ese lume nos deixou todo arrasado para repartir de cero. O primeiro que fixemos foi estender a palla. Empezamos a botar palla porque o que queríamos era fixar ese sustrato, regenerar o solo. E logo tamén, por suposto, que se fixo foi accións de plantación de arborado autóctono. Transformación do monte con reforestación e creación de pastizais. Foron meses recopilando información, facendo pesquisas, co objetivo final de elaborar un plano real das fincas e propietarios, é dicir, comenzar a elaborar un mini catastro vecinal. Moitas deles son proxectos de recuperación e posta en valor do patrimonio cultural das aldeas en primeiro lugar. E iso é un paso fundamental para poder despois propoñer algo diferente, algo que de verdade fixe poboación na aldea. E despois temos unha línea que é o silvopastoreo para baixarlle o combustible ao monte. Con un único objetivo, promover la conservación de los caballos que viven en los montes de la comunidad galega. E importantísimas sensibilizacións dos máis cativos. Los niños son parte fundamental en todo ese trabajo. E esa prevención, coido eu, que todos estamos de acordo en que pode ser a través de plantacións regulares de castiñeiro en marco amplio. Era sempre falar de buscar proxectos comuns de aproveitamento das terras, espazos mínimos necesarios para sacar rendimento, buscar a maneira de que convivan especies respetando os intereses de todos, pero que se poden aproveitar e buscar unha rentabilidade do monte. A única forma de revertir isto, de reverdecer, é precisamente con esa concienciación de todos, con todo o voluntariado e estender esa concienciación o máis posible. Un dos proxectos que fixamos foi un inventario participativo
da biodiversidade que se fai nun portal, nunha plataforma de ciencia cidadá que se chama biodiversidade.eu. Estaba claro que, como vos dixe, tiñamos que implicar aos veciños e tiñamos que darlle a coñecer aos veciños toda a riqueza que temos na nosa contorna. O monte tiña que ter moitas posibilidades, máis que as de produción forestal, e víamos que, bueno, que ese tipo de plantacións, basicamente feitas por pino e eucalipto, pues levaban a máis incendios. Pois aí unha oportunidade alumne de que esa non se quede somente rozado. Oye, pode haber sistemas hidropastorais, pode haber plantación de castiñeiros, pode haber zona protectora con... El proyecto Moseco es un proyecto conveniado entre la Junta y la Universidad de Extremadura. ¿Con qué objetivo? Con el objetivo de diseñar estrategias de participación ciudadana con actividades agrícolas, ganaderas y forestales con el objetivo de prevención de incendios. E é un grave problema, pero tamén é unha gran oportunidade. Por qué? Porque das 600.000 ou 700.000 ou 500.000 hectáreas que temos de terras abandonadas, hai máis de 150.000 hectáreas que son terras de boa ou moi boa calidade agrícola, pero están aí esperando por nós. Para que? Para que loitemos, por exemplo, contra o lume como derivada. A nosa idea é que con o Smart Loop podamos generar un ecosistema, digamos, máis verde, máis transparente entre o que se pode facer, os propietarios, as empresas, e así demostrar a realidade que hai, que o rural ten moita vida. Consiste, a fórmula que escollemos para xerar este proxecto foi a de explotación comunitaria da terra. Pensamos que era unha fórmula que viña, que se adecuaba tanto á necesidade das 10 socias e socios que compoñemos a cooperativa como a zona na que estamos. Yo digo siempre que aquí tenemos las castañas, la producción e tenemos la industria. A través dun aluguer de eu deixoche o meu solto e dasme un beneficio, ou eu o limpo, encárgome de ter alguén que mo recolla e lle vendo a miña produción a outra empresa. O que fai falta é vontade. Do que dixo de transformación é que tú non é o mismo vender 1000 kilos de castañas a 1 euro que vender 1000 kilos de castañas a 20 euros transformadas. E quero, ademais, convidarvos a ter unha mirada crítica e optimista alrededor de cada circunstancia que inflúa no territorio. Observar como oportunidades as dificultades. Pensar sempre que diante de calquera nova situación hai unha oportunidade para cambiar, mellorar, medrar e aprender para transformar. Eu penso que o lume, a experiencia vivida no ano pasado, ten que servir para pensar. Eu nestas xornadas descubrín que vos estades feitos de terra. Sodes territorio. Pues al final con eso nos quedamos, con un mensaje de esperanza y con un mensaje en el que sabemos perfectamente que hay oportunidades de hacer cosas. Ha sido un placer estar con todos vosotros en estas jornadas As Oportunidades do Lume y estoy seguro de que sabéis que hay oportunidades. Gracias.